Unha boa hixiene persoal. Hábitos esenciais para coidar da túa saúde. A boa hixiene non é só unha cuestión de apariencia, é, sobre todo, unha medida preventiva que protexe a nosa saúde e a de quen nos rodea. A solución é sinxela e efectiva. Aquí tes os hábitos clave para unha hixiene persoal impecable no traballo. Lavado de mans frecuente. Unha das prácticas máis sinxelas e eficaces é o lavado de mans frecuente. Usa auga e xabón durante polo menos 20 segundos, especialmente antes de comer, despois de ir ao baño e tras manipular obxetos. En áreas onde non é posible lavar as mans con auga e xabón, o uso de xel desinfectante é unha medida práctica e eficaz. Evita tocar a cara. Os ollos, nariz e boca son as principais portas de entrada para os xermes. Sé consciente deste hábito e evítao. Protexe as túas feridas. Se sufrimos unha ferida, aínda que sexa pequena, é fundamental limpala e cubrila cun apósito axeitado. Deixala exposta aumenta o risco de infeccións e de transmitir contaminantes á nosa contorna laboral. Cambia a túa roupa de traballo. É importante diferenciar entre a roupa de traballo e a roupa da rúa. Ao rematar a xornada, a roupa de traballo pode conter sucidade, produtos químicos ou contaminantes do ambiente laboral. Cámbiate e garda a roupa de traballo nun lugar designado, separado da túa roupa da rúa, para evitar contaminar o teu fogar e a túa familia. Non comas, fumes nin mastigues goma de mascar no posto de traballo. Estas accións poden facilitar a entrada de contaminantes no teu corpo. Respecta as áreas designadas para comer, fumar ou tomar descansos para garantir que a túa ingestión de alimentos se realice nun ambiente limpo e seguro. Uso de equipos de protección individual. Lembremos tamén que os equipos de protección individual deben usarse de forma correcta e manterse en bo estado. Son unha extensión da nosa hixiene e da nosa seguridade. A hixiene persoal. A hixiene persoal tamén inclúe coidar o aspecto físico, uñas curtas e limpas, cabelo recollido ou cuberto cando sexa necesario e manter unha correcta hixiene corporal diaria. A hixiene respiratoria. A hixiene respiratoria é fundamental. Ao tosir ou esbirrar, debemos cubrirnos co cóbado ou cun pano desbotable. Deste xeito, reducimos a transmisión de enfermidades contaxiosas. A hixiene persoal é unha responsabilidade compartida. Adoptar estes hábitos non só te protexe a ti, senón que tamén contribúe a un ambiente laboral máis seguro e saudable para todos. Lembra, o teu benestar é de todos. Fai da hixiene unha prioridade.